A primeira cata arqueolóxica realizada na zona de Cálogo, en Vilanova de Arousa, xa deu resultado. O equipo formado polos 5 arqueólogos que están levando a cabo as prospeccións non queren adiantarse os acontecementos, pero aseguran que xa na primeira xornada da excavación, que comezou onte, atoparon relevantes achados para poder datar o espazo, tal e como nos contou esta mañá o arqueólogo director das intervencións. Eses vestixios que estamos tendo é que debaixo da capa vegetal, é dicir, foi retirar esos 20-30 centímetros de capa vegetal, atopámonos xa un paquete uniforme só con materiais de época romana. Materiais principalmente de construcción, tégula romana, que é un elemento característico e definitorio da cultura romana, exclusivo, e logo xa cerámica desa mesma época, cerámica común e incluso cerámica importada que está chegando aquí a Cálogo. Eso no segundo día, como digo, de intervención, que xa é unha información pois bastante interesante. Os traballos dividiránse en 4 catas en 4 zonas diferentes do espazo arqueolóxico de Cálogo. A primeira, a que xa se comezou a excavar, é esta, a da terraza, na zona máis próxima ao actual cemiterio. Outra cata vai situada sobre a muralla, que tamén o obxectivo desa cata é definir estruturalmente que tipoloxía ten a muralla, que hoxe podemos intuir perfectamente. Temos outra cata no interior da croa e logo xa o carón do campanario, que ese símbolo que temos no propio escudo de Vilanova, pois saber que información podemos atopar constructivamente de elementos que estarían anexos a ese campanario. Esta mañá tamén o alcalde de Vilanova visitou a excavación en varios momentos para comprobar o avance dos descubrimentos. Ali asegurounos que xa hai permiso para repetir a excavación o ano próximo e que, segundo o que se atope nas vindeiras xornadas, estudarase ampliar a intervención a máis anos. Coa autorización de patrimonio, as catas contan cun presuposto de 12.000 euros financiados a partes iguais polo Concello e a Xunta. O prazo de execución dos traballos será duns 13 días.